O Consello da Xunta acaba de aprobar a planificación da rede de transporte de enerxía eléctrica 2014-2020. Esta é a nosa proposta que remitimos ao Ministerio de Industria, ao Goberno Central, para que teñamos unha planificación da rede de transporte de enerxía eléctrica que Galicia necesita entre o 2014 e ano 2020. Isto supón 40 actuacións e 500 millóns de euros de investimento. Estamos, polo tanto, contribuindo a dinamizar a economía galega, estamos preparándonos para o futuro e estamos atendendo a importantísimos proxectos de enerxía eléctrica que necesita Galicia. Digo que estamos contribuindo a dinamización da economía e do emprego. Se trata de un investimento moi importante, 500 millóns de euros. Estamos preparándonos para o futuro, dado que aumentamos a capacidade de transporte eléctrico, especialmente nas cidades e nas zonas de maior consumo, así como garantindo unha correcta evacuación de enerxía eléctrica que van a xerar os parques eólicos e o plan da biomasa. E, por último, estamos atendendo a proxectos de futuro dunha especial incidencia o tren de alta velocidade que estará en Galicia no ano 2018. Por tanto, estamos aprobando un plan que remitimos de forma inmediata ao Ministerio de Industria e a Red Eléctrica Española e que suporá cerca de 500 millóns de euros de investimento productivo en Galicia.